A tarde, con Antón Rebollido. Vivir na Coruña. Sabedes que hai unha mancha de cousas que se están organizando por aí, porque dentro de pouco, 24 de setembro, vaise cumprir o 15º aniversario do pasamento da morte de Ana Quiro. Hai un montón de homenaxes, de actividades, porque claro, 15 anos é unha data como moi simbólica, moi sinalada. Pero mira, de hoxe temos moito talento no programa. Temos esta sección de Iago ás 5 da tarde e agora tamén é un bo momento de coñecer un talento emerxente e moi prometedor no eido musical. Imos coñecer unha pequerrecha da Coruña que ten moito que cantar e de feito está cantando e o seu vídeo está circulando por aquí e por acolá. Así é, e quen dixo que as novas xeracións e toda a cultura popular das anteriores non poden coexistir e incluso crear xuntas, como ben te comentabas, Antón, con esa voz de Ana Quiro. Pois isto é algo que nos queda moi claro despois de escoitar a Lara, esta rapaza de 5 anos que de idade, que ela canta por Ana Quiro. E hoxe imos falar con seu pai, que quen está detrás de parte desta música, destas creacións que fai xunto coa súa filla. Imos falar con el, con Hugo Cris. Hugo, moi boa tarde. Hola, moi boas tardes a todos. Hugo, moi boas. Lara ten tan só 5 anos, pero xa dende que naceu amosou esa arte ou foi agora nos últimos anos? A ver, ten 5 aninhos, vai para 6 agora en novembro. Xa dende pequeniña, a ver, é que a música aquí nesta casa vai con nós. Non acolle de nova. Cando era bebé recén nacida, pois a tiña no colo e para dormila pois lle cantaba cancións tradicionais de todo tipo. Bueno, a min gustaba a música dende sempre tamén, dende rapaz. Un día precisamente estaba a gravar unha canción que lle compuxen para ela cando naceu. Pasa que non me atreví a gravala e tardei como 3 anos en facelo. Entón era, pois xa andaba pola casiña e xa andaba mirando e curioseando e vimos facendo e dixo, ui, papá, que estás a facer? Entón expliquei, pois eu tamén quero. E dixo, pois prova. E a partir de aí gustoulle. Pois sí, e ademais, pois bueno, vamos a moitos concertos de música infantil. Por sorte temos aquí en Galicia moitísimos e moi bons grupos que atenden tamén a este espazo, pois eso, Uxía Lambona, Paco Nogueiras, o Pacolas, o Peter Pan, o Brais das Hortas, e non nos perdemos un concerto. Entón, digamos que podías decir que cambiei os concertos os que veo antes de ser pai polos dela agora. Entón, pois, hacer música sempre. Claro, e Hugo, para coñecer un pouquiño esa historia que dis que na casa sempre se escoita música, dende que ela naceu ela sempre estivo sumerxida en toda esa cultura musical que tedes na casa, pero ti algunha vez soñaches con chegar a ser artista? Eu, sí, a verdade é que sí. Soñeino e tenteino, pero era bastante malo e fui que non. Pero bueno, sí, a ver, a min gustábame esa idea. Non ser artista, senón o que me gusta é facer música. E despois o resto sería unha consecuencia, non? Sí, eu dende rapaz pois toco de diferentes instrumentos, toquei en diferentes grupos, bueno, cousas. Pero, bueno, a verdade é que non esperaba eu que a miña filla lle fora a dar por aí. Non a motivei, tampouco lle impedí, simplemente, pois eso, ela viuno e xordeu. Ela colleuno todo como un xogo, ademais gustalle moito así a música tradicional. Isto de Ana Quiro seguro que lle explicaches ti, porque ela é moi cativa, moi pequena, non puido vivir todo iso, pero ti sí que recordas, por exemplo. Claro, é tanto que recordo. De feito, isto aparte de ser unha homenaxe a Ana Quiro, que por suposto o é, tamén unha homenaxe a miña nai e as miñas abuelas, porque eu crecín escoitando a elas cantar. Eu lembro de pequeno
pois que Ana Quiro tiña un programa na televisión de Galicia que se chamaba Tardes con Ana. Sí. Lembro de estar sentado no sofá vendo que a miña nai, mentras ela me cantaba cancións e me contaba historias, non? Para min eso, pois eso, forma parte da miña infancia. E agora como pai considero que forma parte do meu deber, tamén do meu dereito, de transmitir esa cultura a miña filla. Porque escutar a música, o sea, non teño nada en contra de ningún estilo do que de música, de acordo? Pero digamos que o mainstream, digamos, ela vai no escutar queira ou non. Inda que non queira vai no escutar, porque vas a unha tienda, vas a un evento, vas a unha cosa, sempre vai escutar pois as radiofórmulas, non? Pero digamos que a nosa música tradicional, se non lle inculcamos nós, ela non vai saber que existe. Despois ela de maior que escolla, pero por lo menos que saiba que existe, que teña esa bagaxe, e que entenda como, pois eso, como arraiga co povo, e como arraiga con nós, e que relacione, pois, pois claro, esta música, pois tamén vai relacionada con literatura, pode ir relacionada con cine, do que se fai en Galicia. E Hugo, outra curiosidade, o nome artístico da túa filla, recordamos, solamente 5 anos, xa vai para 6, é Lara Lanuit. Contanos que historia hai detrás dese nome. Pois sí, Lara Lanuit, efectivamente. Pois este nome ven de, pois, das moitas noites que pasamos en vela cando ela era bebé. Pois bueno, non nos deu ben bo dormir. Entón, pois así de broma, a chamaba Lara Lanuit, porque polas noites, pois, activábase, non? E Lara Lanuit, aí quedou. Entón, cando comezamos así a facer música e tal, bueno, e ver os concertos dos grupos que lle gustan, pois decidimos como crear unha personaxe, non? Que, pois eso, neste caso, Lara Lanuit. É unha nena pequena, traste, rebelde, que lle gusta moito a música, lle gusta bailar, e contestar tamén, contestatario. Entón, pois ese é o personaxe, non? Así que facemos que mistura, pois, a modernidade ca tradición. Virtudes, os teus cativos así de pequenos tiñan así vea artística tamén, gustaballes cantar? Non, son totalmente inútiles. Non, digamos, non herdaron este meu guiño don. Tampouco. Porque ti sí. Ningún merdo. Eu sí, tes aí sabes unha que vena teño don do cante, da música, sí. Totalmente. Non me herdaron esta cualidade miña, a verdad que non. Pero, bueno, eu queria preguntar a Hugo que canción ten ou que queres xa meterlle máis a nena, porque xa meteu un Ana Quiro. Que é o seguinte, que máis che gustaría que a nena coñecese da nosa música? Pois, a ver, algunha panxoliña, que agora que se vai a chegar o Nadal, pois o mellor buscar algunha panxoliña, unha canción así que, bueno, a ver, que ainda teño que buscar, a verdade que non temos nada pensado do futuro, porque como isto imos xogando, tamén a ela, tamén que ás veces pide cousas, papá, quero facer unha canción deste xeito. Pois vale, porque a verdade que nos, o sea, para nós isto é un xogo. É o noso xogo de todos os días. Ás veces facemos cancións, outras veces simulamos que facemos concertos aquí no salón, poñemos todos os bonecos en riba do sofá e facemos que tocamos, outras veces facemos unha obra de teatro, outras veces baila. É así. É a nosa televisión, a nosa PlayStation. Agora aquí Virtudes pregunta polas futuras versións de cancións, hoxe que escoitamos Vivir na Coruña, pero é que Hugo, xa tedes versións previas. Contanos que outras cancións versionastes. Pois sí, mira, versionamos unha que máis que se escoitou moito, pois precisamente un deses artistas que lle gusta moito a Lara, que a canción titúlase Anarquía na Jardería, de Peter Pan, que é Brais das Hortas. Entón, pois eso, ela quixo cantar e demos ese toque, xa de por si a canción é así un pouquiño punk, pois nos demos outra voltiña máis. Tamén lle gusta moito Xelambona, que fixemos unha versión tamén dunha canción que ten ela. Despois fixemos cancións propias tamén. Temos cancións, pois, bueno, unha canción que lle fixen, pois, bueno, declarando o meu amor a miña muller. Entón, ela tamén quixo participar, como non. Entón, pois, que bonito, non? Así, o pai e filla, pois, declarando o amor a nai. Bueno, é así. A verdade é que son cousas que van xurdindo sen pensalo moito tampouco, porque non hai ninguna planificación detrás, máis que o conto de pasalo ben.
xa actuou cara ao público, verdade? Xa tivo por aí no Ventorrillo, na Coruña, en diferentes oportunidades esa opción de poder facelo cara ao público e romper un pouco con ese medo que todo artista pode ter, non? E sempre ten cando se enfronta a unha audiencia. Isto que percorrido vai ter? Vai ser un xogo ata que la quera, ata que Lara decida, ou ves que pode ir un pouco máis algo, Hugo? En principio é todo un xogo, despois vai depender moito dela, pero de momento pequeniña, bueno, que ela disfruta. Así que efectivamente tocamos fixemos algunhas actuacións, pero foi sempre, pues bueno, chegou como quen di de rebote. Sí. Fomos invitados pola Asociación de Veciños de aquí do barrio a participar nun evento contra a violencia machista, tamén outro polas letras galegas, e tamén polas letras galegas a Asociación Alexandre Bóveda nos invitou a participar nun evento, pero non é que vayamos buscando nin facendo, ni moito menos. Así que, pues eso, ocasións bonitas como estas datas, se nos invitan, pues aí estamos, que o pasamos moi ben. Estás ocurrindo... Sí. Dime. No, estás ocurrindo ahora sobre a marcha se levarías algún concurso destes que hai para cantar? Euro Junior, esas cousas, claro. Unha cousa desas. Non o teño pensado, verdade, que non me entran, sabes, non quero expoñer a tanto. Unha cousa é que pagamos unha música e compartamos, pois eso, ca xente, porque sí que considero que é algo digno de mostrar o que estamos a hacer, pero de aí a convertelo nunha obriga, porque sí que detrás, se mandas estas cousas, que habería unha obriga. E de momento parecen un pouco máis pequena como para cargala con esta responsabilidade. Eso xa terá tempo de decidir ela cando queira. Pois foi un gusto falar co pai da criatura, como se adoita decir, con... Que estará no cole, imagino. Pai da artista. Estará no cole, non? A esta hora, 4 menos 5. No, xa rematou, ela remata as dúas, agora está no parque trolleando. Pois mira, hai que aproveitar cada momento para pasalo ben, que para iso están esas idades. Hugo Cris, pai de Lara Lanuit, que dade con ese nome, porque ao mellor nun futuro escoitamos máis temas dela. Hugo, moitísimas grazas. Moitísimas grazas a todos vos. Antes de rematar este treito do programa Tarde Virtudes, ti non...